Maldita! Que la parí. Pero de que discutides? Ui! Unha banda sonora, espera, silencio. Vamos, banda sonora de tensión. Vale. Vale, xa estamos. Ai, madre mía, madre mía, madre mía. Bueno, vou aproveitar esta imaxe impactante para recitar unha poesía. As divas tamén somos poetas. Todos dicen que el amor es amigo de la locura, pero yo, que ya estoy loca, es lo único que me cura. Rafaela Carrà. Las mujeres que se creen tan locas como para poder cambiar el mundo, amigas, son las que lo hacen. Así que fuerte aplauso para vos. Xa, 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 xa. Voume arrepentindo un pouco desta parte, eh? Bueno, vamos, vamos. Unha última, shh, que me poñedes nerviosa con ese oh. Parece un pavo estrangulado. Chicas, o último, favor, vedes aquí un... No, espera, non toquei nada. Que lanzada, Pili. ¿Ves? Mujeres que se creen tan locas como para poder cambiar el mundo, amigas, son las que lo hacen. Así que fuerte aplauso para vos. Xa, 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 xa. Voume arrepentindo un pouco desta parte, eh? Bueno, vamos, vamos. Unha última, shh, que me poñedes nerviosa con ese oh. Parece un pavo estrangulado. Chicas, o último, favor, vedes aquí un... No, espera, non toquei nada. Que lanzada, Pili. Vai, a punto na esquina. A punto. Eu creo que por eso lle chamo Pili, porque hai moitas avoas que se chaman Pili. Pili, Loli, estades preparadas? Vale, isto vai suceder así. Eu digo, música, maestras. Entón, Loli e Pili, dalle, espera, dúas veces o punto negro e baixan. Mira, agora. Ela quere aplaudir a súa diva. Entón, digo play, empeza a coreo, Loli e Pili baixan os seus asientos con un forte, fortísimo aplauso do público. Sí? Gracias, Loli e Pili! Forte aplauso. A coreo, a coreo. Ai, Dios. Todo ben? E ti? Tamén, vale. Como te chamas? Paula. Paula, Paula, benvida ao espectáculo de Pajarito. Gústache moito, moito pintar? Sí? Pois vouche contar unha historia. A min de pequena gustábame moito... Mira, veis. Cuidado que está no borde. Esta es moi temeraria, eh? Aí está. Oh, sí, sí. Esa é a zona do rever. Todo o que se di aquí se resona aí. Vale, silencio. Pero, cando fun maior, dixen: non, pajarito, as artes están para expresarse, non para facer ben ou mal. Así que decidín recuperar a miña pintura. Pero non só iso, Paula, sino que dixen, e ademais quero ser maga. Fusionei as dúas cousas e fixen un libro máxico. Queres pintar no libro máxico, Paula? Sí, eh? Mira, un libro máxico, sí. Mira, é un libro que está totalmente en... Que baixas para asegurarte? Oye, moi ben, moi ben. Xa podes volver a subir. Vai cando queiras, eh, pero... Está, sí, un libro totalmente en blanco. ¡Vamos, Paula! Chan, chan. Chan, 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 chan. El de alí está flipando. Está brazos cruzados intentando entender qué está pasando. Mira, sin mirar y todo, colorea. Pero, espera, espera, porque quen é a maga aquí hoxe? É Paula! Empezamos as dúas por. Eu creo que por eso se equivocaron. É Paula, así que, por que non abre Paula a caixa? Abre? E efectivamente, cando abre Paula, están os caramelos. Consiste en que van atar o meu corpiño de diva con estas cordas. Vanme meter, porque eres moi lista, eu xa o vin. Cando entrei, esta chica é moi lista. Non me digas. Pois entonces tes máis datos cos demais, así que eres do grupo das majas, entón. Vale, pois somos tres do grupo das majas, máis Paula catro. Madre mía, ahora ese público. Vale, vouvos decir, vanme atar con estas cordas, vanme meter dentro dun saco máxico e máxicamente vou a sair liberada, agora sí. Aí hai un colapso. Pero si non sabe ninguén é Juanca. Shh, que nos desmadramos, vale? El ten máis cara de espabilado, pero non sexades malas, eh? Porque non é tan fácil ser Juanca, verdad? Ti fai o que poidas. Basicamente nada. Casi del oficio, amigo. Sí? De cara ao público un pouco máis abaixo, que son un metro e medio. Vale, eu vou poñer a miña man no medio. Xa ten clube de fans. E acaba de subir. Esto se está poniendo serio. Vale, vas a facer un nudo normal e corriente. Poñ a man no medio para que queden de igual, de igual. De igual, están iguais? Pois pa que poño a man no medio? Felipe, Felipe. Os genes non axudan nada. Vale, forte, tira forte, Felipe, tira forte, forte, que pasou? Forte, Felipe, máis forte. Ai, Moi ben, Juanca. O nudiño. Gracias. Un pouco máis abaixo esta. Eso es arriba. Izquierda, izquierda, derecha. Bueno, está un pouco no pescozo o nudo, pero da igual. Poñedes cada un para un lado, tirade forte. Sí, pero non tedes que parchar, eh? Colle máis cerca, colle máis cerca. Aí está. Unha volta máis por debaixo da primeira, igualiña. Chan, chan. Chan, chan, igual, Felipe. Juanca, igual cada. No, pero por debaixo. Parece la voz de mi concierto. Parece unha segunda voz por detrás. Vale, agora, Felipe, Juanca. Super ben, eh? Moitas gracias. Un nudo no estómago, como cando te conocín, Felipe. El amor. Un nudo. Ai, que os despistei. Moi ben, Juanca. Veña, que xa vos queda pouco. Tirade forte, tirade forte, tirade forte. Un nudiño por debaixo do cuello. Ah, mira que rápidos ahora, eh. Sigo completamente cuella atada, maniatada y locamente enamorada. Un beso virtual. A veces hai que pensar en divorcio. ¡Oh! Que vai todo toda a leche, vamos. Danos lo escribistis ou algo. Chispum, mira, chispum. Que? Ah, non teño, non sei, non sei de ti. Eu botazo e bancazo ao meu momento. Moitísimas gracias, un aplauso. Moitísimas gracias. Vale. Vale. Vou pillar carrerilla, Felipe. Así a pouquiños, vale? Mellor. Vale, as mans aquí, xunta os dedos. Eso. Pero, sí? Non, pase o que pase. Non dobles os codos. Ata tres. Una, Dúas. Moi ben, arrancou mal, pero moi ben. Todos á vez, vale? Vamos! Estás listo? Vamos, eh? Solta aquí. Tira os pés ao chan.